A partir do primeiro cubo que nos sae a escena en Blender, imos activar o modo edición, pinchando no tabulador, dándolle a E ou cambiando aquí no selección do modo. Imos a elexir que en vez de editar nin vértices nin aristas, imos editar caras, vale? Selecciono unha das caras e comenzo a extruir. Para comenzar a extruir unha peza temos que darlle o comando ou o atallo de teclado E, extrusión. Vale, entón nos vai a crear outra cara da peza. Vou pinchar control para poder facer snap con esa extrusión e que avance 2 unidades, de acordo? Agora vou pinchar outra cara da peza e vou facer outra extrusión. Creará as caras necesarias para poder facer que a figura crezca e quede un novo obxecto. Vale, por exemplo, vou volver a extruir, no eixo Z, ademais vou a restringir o movimento, control pulsado para que se faga snap, e xa temos unha das pezas do Tetris. Paso ao modo obxecto, este vai ser o meu primeiro obxecto. Como vou facer varios e despois os vou a querer enlazar, voulle dar un material. Para darlle un material temos que ir aos paneis, ao que é panel de material. E o único que imos a cambiar no material é o color da luz que difunde o obxecto, é dicir, a cambiar a cor do obxecto. Este voulle poñer a cor vermella. De acordo? Moi ben. Como non vou mover para nada o cursor 3D, vou mover este obxecto no eixo X 4 unidades. E aquí outra vez no cursor 3D, no 000, vou agregar un novo cubo. Este novo cubo vou facer unha nova peza do Tetris. Como? Pois o mesmo. Pasamos a modo de edición, de acordo? Pinchando no tabulador, seleccionamos unha das caras do obxecto, damos ya a E para poder extruir, se quero restrinxo nun eixo a extrusión, por exemplo, no eixo X, vou pinchar control para que esa extrusión vaia de unidades enteiras da cuadrícula, vale? Para que se faga snap, e fago extrusión. Agora vou extruir esta cara para arriba e no eixo Z, e vou extruir esta outra cara para outro lateral. Moi ben. Xa teño outra das miñas pezas do Tetris. Saio de modo edición para que sexa un obxecto independente e vou a dar un novo material que vai a ser de outra cor, por exemplo, verde. Vale, vou mover este obxecto, vou no desplazar no eixo X e vou facer incluso que co control pulsado se desplace en unidades enteiras e o fago coincidir co outro obxecto. Vou traerme outro cubo e vou facer outra peza do Tetris. Entón, o mesmo, volvemos a pasar a modo edición, volvemos a seleccionar unha das caras, podemos a darlle extruir, control pulsado, extruimos a cara. Collemos, extruimos esta outra cara, extruir, claro, e extruir. Vale, e asigno un novo material a este obxecto. E así iríamos modelando todas as pezas deste Tetris, vale?